Satisfyer, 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 Satisfyer. Un chisco monotemático, non? Pois parece que é do único que se fala últimamente. Cachan unha rapaza cargando o seu Satisfyer mentres estudaba tranquilamente na biblioteca da Cruña. Pois non lle vexo nada raro. É sabido que os exames hai que ir coas pilas ben cargadas. Isto xa está. A almorzar con cervexa é mellor que almorzar con iogurto. Por descontado. É unha bebida alta en cereais, vitaminas, proteínas e libre de colesterol, pero ainda hai quen leva esta filosofía moito máis aló. Que non é aco? Que yogur nin yogur. O que hai que comer sano, como eu. A mala saúde dos millennials disparará a súa mortandade máis dun 40%. Así como viven non me parece moito. De todos os xeitos, en ocasións, dúas noticias enténdense mellor xuntas. Eu só fago que din as noticias. Tempo do tempo. Tempada de descarga de temporales Disney en Galicia. O pobre Abel Caballero enfurruñado porque o furacán Elsa destrúe a rúa Frozen. Yo no digo nada, Yo no digo nada, pero ahí se va a montar su puta madre. Pero non só iso, verdade, Silvia? Non. Ademar, noutras zonas do país, o furacán Fabián tamén prepara a zona para próximas secuelas de Piratas do Caribe. ¿Dónde vas con el coche, chaval? Internacional. Descubren que unha supermodelo youtuber do Xapón era en realidade un señor de 42 anos. Anda, mira, os mismos anos que teño eu. Tanto se me nota. Boas noticias para os galegos. Parece que comeza a sair o sol. E co sol, os ciclistas nas estradas. E cos ciclistas nas estradas? Os problemas. Que problemas? O las carreteras de los putos biciclistas o de los putos coches. A mí que se aclaren. ¡Los odioso! ¡Los odio! E ata aquí as noticias de actualidade. Ou non, porque se buscabas veracidade, apaga o televisor. Xa acabamos? Sí. La puta merda de noticias que me mandades, hostia. Parecemos normal esto. Veña, silla para acá, veña, vamos a seguir co programa. Onde está Isabel Risco? Isabel nin hostias, non temos nada aquí.